Nós somos basicamente auga. Un home é un 70% auga, unha muller é un 50% auga. E creemos, ademais, que é un bien casi ilimitado. O 71% da superficie da Terra está coberta por auga. O problema é cando empezamos a facer contas con esas augas. Se empezamos a facer contas con esas augas, descubrimos que dese 71% da superficie, o 96,5% son océanos, auga salada, non apta para o consumo humano, pouco adecuada para o regadío e con algunos defectillos máis. Resulta que un 1,47% estaría formando casquetes polares. De forma que en acuíferos e augas continentales temos menos dun 2% da auga do planeta. É dicir, só un 2% da auga do planeta é apta para o uso humano, para o consumo. É apta para que a podamos beber, por exemplo, ou que podamos bañarnos con tranquilidade.